Os alumnos de terceiro da ESO do IES número 1 de Ribeira tiveron a ocasión de mergullarse no mundo da pesca, grazas á xornada divulgativa organizada pola Cooperativa de Armadores Santa Uxía. Representantes da entidade explicaron aos nenos os moitos cambios que ten experimentado o sector nos últimos anos, converténdose nunha profesión de futuro. É unha xornada, sobre todo, divulgativa para traer a xente nova do pobo que coñeza un pouquiño o sector, en que consiste a pesca, en que consiste a comercialización, expoñerlle os problemas e as ventaxas que ten o sector, en que se pode mellorar, en que temos que conseguir facer para tratar de solucionar os problemas deste sector. Un deles é a falta de relevo xeracional, entonces é moi importante a educación desde edades tempranas para que a xente sepa que a pesca non é unha actividade bella nin que non teña futuro. Entonces temos que traer a xente ao instituto, explicarles como é, deso se tratan as xornadas. Rematado o encontro cos armadores, os alumnos participaron nun concurso de preguntas sobre pesca e nutrición. Clausuraron as xornadas cunha degustación de peixe para tentar así fomentar o consumo de produtos pesqueiros entre a mocidade. Pois tamén vai haber unha charla onde se enfoca o tema de nutrición, a importancia tamén que ten o peixe na alimentación da xente, e, bueno, intentar fomentar un pouquiño, non? Que se suba o consumo de peixe en estas novas xeracións e que vayan tendo esa información que consideramos que é importante. E, bueno, basicamente eso, somos un Ribeira, un pueblo que vive da pesca e que esta xente conozca os entresijos desta actividade, basicamente. Tras esta xornada, o alumnado participante elaborará unha reportaxe coas entrevistas realizadas aos profesionais que serán publicadas nas redes sociais da cooperativa. Os mellores traballos terán premio.